estamos todos presentes menos Noli polo que acabo de decir. Primeiro punto da orde do día, aprobación da acta da sesión anterior. Temos dúas actas, unha do pleno extraordinario do día 1 de setembro e a outra do pleno ordinario do día 4 de setembro. Se non hai nada que obxetar, entendo que aprobadas por unanimidade, verdad? Ben, pois pasamos ao terceiro punto da orde do día. Señora secretaria. A Comisión Especial de Contas, en sesión ordinaria celebrada o 29 de setembro de 2025, dictaminou favorablemente con 4 votos a favor e unha abstención a seguinte proposta de acordo. Recoñecemento extrajudicial de crédito 9-2025. Primeiro, levantar o reparo formulado pola intervención municipal o 23 de setembro de 2025, resolvendo as discrepancias e continuando coa tramitación do expediente, xa que, aínda que se incumpre o principio da anualidade orzamentaria, trátase de servicios e suministros e gastos necesarios efectivamente prestados polos respectivos proveedores actuantes de boa fe que non deben quedar en situación de indefensión debido a este incumprimento, resultando o Concello obrigado ao seu pago e incorrendo en caso contrario nun enriquecemento inxusto da Administración. Segundo, aprobar a totalidade das facturas e xustificantes de gastos da relación número 2025-23, da que forman parte un total de 33 xustificantes de gasto por un importe total de 141,50 euros, tanto líquido como bruto, e recoñecer extrajudicialmente con cargo aos créditos do orzamento vixente o crédito derivado da aprobación das mesmas. Terceiro, autorizar e dispoñer o gasto e recoñecer as obrigas derivadas da aprobación dos gastos anteriores con cargo ás aplicacións orzamentarias e importes que constan na relación 2025-23, da que forman parte un total de 5 xustificantes de gasto por importe total de 141,50 euros brutos e líquidos. Bueno, pois xa o dixo todo a señora secretaria, son facturas, son xustificantes de gastos. A verdade é que aquí hai dúas situacións, temos todo é por peajes de transporte e distribución e cargos de enerxía eléctrica, e temos tanto a favor como en contra, son regularizacións que vai facendo a compañía eléctrica e ao final arroxan un resultado final deses 141 e pico euros que mencionou a señora secretaria. Polo BNG, nada. Polo Partido Popular. Hay que pagarlas y el problema son los reparos de intervención y cuando aparece en Secretaría. Nosotros nos vamos a abstener como hacemos siempre, nada más. Muy ben, bueno, pues votamos, votos a favor. 12 votos a favor, en contra, abstencións 4. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o punto número 4, que dice ditame da Comisión de Obras, Medio Rural e Cementerio, Medio Ambiente, Parques e Xardíns, celebrado o 29 de setembro de 2025, sobre resolución de alegacións e aprobación definitiva da relación de postos de traballo RPT. Señora secretaria. A Comisión de Obras, Medio Ambiente, Cementerio, Parques e Xardíns, en sesión celebrada o 29 de setembro de 2025, dictaminou con 4 votos a favor e 3 abstencións a seguinte proposta de acordo. O primeiro, despois de todas as antecedentes e consideracións legais e técnicas, primeiro, desestimar as alegacións que aí se indican e coas consideracións e motivos legais que aí se expresan, a estimación na súa totalidade en parte de algunha das alegacións indicadas, tamén coas consideracións xurídicas e legais que aí se establecen. Terceiro, aprobar definitivamente a relación de postos de traballo do Concello do Barco de Valdeorras de conformidade coa proposta de Alcaldía anexo 1 con un CSV que aí se exprese, de conformidade collido no capítulo 1 dos orzamentos municipais para o vixente exercicio, aplicándose o incremento retributivo do 50% dende a súa entrada en vigor e o restante 50% con efectos do 1 de xaneiro de 2026. Cuarto, publicar o presente acordo no Boletín Oficial da Provincia de Ourense, remitir copia do mesmo aos órganos competentes da Administración Xeral do Estado e da Comunidade Autónoma de Galicia, conforme ao disposto no artigo 202.3 da Lei de Emprego Público de Galicia. Quinto, remitir copia do presente acordo a intervención para o axuste que proceda dende o punto de vista orzamentario do capítulo 1 dos orzamentos xerais para o ano 2025. Sexto, coa entrada en vigor do presente acordo, deixarse en efecto o catálogo de postos de traballo do Concello aprobado definitivamente en pleno de data 9 de decembro de 2009. E sétimo, expresión dos recursos que se poden interpoñer contra o presente acordo. Vale, moitas gracias, señora secretaria. Ben, pois, como todos vostedes saben, en setembro do ano pasado se chegara a ese acordo despois de máis de 8 anos de negociacións, de traballos, de presentación de borradores. Se chegara a ese acordo nesa mesa de negociación, ese acordo, recordo, e valga a redundancia, unánime, na que todos estuvemos de acordo, tanto representantes dos traballadores como, lóxicamente, o Concello,
e ese acordo pois supuxo que a partir de aí se iniciaran os seguintes pasos. Entre eles foi primeiro aprobar alá polo mes de marzo en pleno a RPT e logo abrir ese plazo de alegacións, que é o que rematamos hoxe. Realmente o que rematamos hoxe é ese plazo que se abrira nese momento de alegacións. Presentáronse determinadas alegacións, están no expediente. O expediente pois é bastante amplio, ten 30 e pico páxinas solamente o informe, polo tanto teñen todos vostedes no seu poder todas as alegacións que se presentaron e o que se lles respondeu, ou as que se aceptaron, as que non se aceptaron, e hoxe culminamos ese proceso con esa aprobación definitiva de rexeitamento de algunhas das alegacións e de estimación de outras das alegacións. E aparte lle damos forma a esa posta en marcha da propia RPT, que é como se vai a contemplar a súa aplicación. Iso dixo a señora secretaria na súa intervención. O 50% da suba que lle poida corresponder aos distintos postos de traballo será asumida a partir da hora do momento en que sexa publicado no boletín oficial o documento definitivo, entrará en vigor. E a partir de aí, pois, se alguén estima que, bueno, pois, que as súas alegacións ou que a RPT non é axeitada ou que encontra que, pois, que non debería de rematar aquí o proceso, evidentemente o proceso administrativo remata aquí hoxe e logo podría empezar un proceso judicial se alguén así o estima. Eso xa non está nas nosas mans, tanto impedilo como non impedilo. É dicir, se alguén estima que ten que empezar un proceso judicial, un contencioso administrativo, pois empezará yo e a partir de aí verase o que sucede, pero dende logo a RPT entrará en vigor dentro de uns días cando sea publicada no boletín oficial correspondiente. E estaba dicindo que o 50% será de aplicación no momento da súa entrada en vigor, e o resto tiñamos previsto que o 25% fora no ano 2026 e o outro 25% no ano 2027. Chegamos a un acordo de que vai a ser o 50% restante no 2026 e así queda plasmado neste documento. Polo tanto, pois pola miña parte nada máis. Abrimos unha rolda de intervencións, Manuel. Moi boas tardes, moitas grazas. No pleno do 6 de marzo de 2025 alegrábamos que despois de tantos anos de negociación soube ese acordo entre o Concello e os traballadores representados polos sindicatos. Tamén falábamos da necesidade de negociar o convenio. Non sabemos se aprobar a RPT solucionará os problemas como os que sinalaba a prensa estes días. Afirmaba Julio Rivero, presidente de Agesga, que non é que se preste o servicio en precario, senón que directamente non se presta. Falaba dos GES do barco en relación con un incendio que non é nave industrial da proba. Intervención continuamente está dicíndonos nos seus escritos que non conta con persoal suficiente para levar a cabo o seu labor. Oxalá que a RPT, a aprobación da RPT, non sexa un texto máis. Muchas gracias polo Partido Popular. Sí, Antonio. Bueno, nosotros nos alegramos tamén que vaya a salir adelante, pero nuestro voto va a ser la abstención, porque, como bien comentaba usted en la Comisión de Obras, puede quedar algún fleco y yo no puedo exigir a mis compañeros que voten un documento que ni colaboramos ni estamos muy al día y que nos pueda acarrear problemas patrimoniales y judiciales, como bien dijo el otro día en la Comisión. Entonces, nosotros nos cubrimos un poco las espaldas y vamos a ser un poco egoístas, y como tiene mayoría absoluta, sabemos que se va a aprobar y a nosotros nos alegra que se apruebe la RPT. Moi ben, pois moitas gracias. En todo caso, eu sí que podo dicir que, a RPT non é como convenio. O convenio ten un proceso de negociación que logo a súa renovación pois implica moito tempo para chegar a acordos. A RPT, a partir de que se aproba, en caso de que detectemos, que detectaremos seguro, de feito xa hai algún traballador que xa me dixo que había que ao mellor correxir algunha cousa que probablemente teña razón, pero é un documento vivo, polo tanto, ao ser un documento vivo, anualmente é negociable e anualmente é modificable, que é o que se está facendo en todas as administracións donde está en vigor. Polo tanto, tampouco hai maior problema para que, cando teñamos en vigor, pois teñamos que negociar certas fichas ou certas
bueno, pues, certas funcións ou non funcións ou incluso melloras de algún tipo de algún dos epígrafes que temos ali estipulado para algún dos traballadores ou traballadores. Así que, bueno, eu congratúlome de que hoxe por fin cheguemos a este final de etapa e procedemos a votar. Votos a favor, 12 votos a favor, abstencións 4. Ben, pois chegamos a un punto da orde do día que non nos houbera gustado chegar a él, pero aquí está. Toma de razón, quinto punto da orde do día, toma de razón da renuncia ao cargo de concelleiro por don Alfredo Laudelino García Rodríguez. Señora secretaria. Ben, pois preséntase no rexistro de entrada do Concello escrito de don Alfredo García Rodríguez no que expresa a súa renuncia ao cargo de concelleiro do Concello do Barco de Valdeorras. Solicita que se proceda nos termos legais oportunos a tramitación da súa renuncia, así como a convocatoria do Pleno para a aceptación da mesma. Bueno, pois, aínda que se despediu oficialmente o día que presentou a súa renuncia como alcalde, hoxe como presenta a renuncia como concelleiro, pois, se quere decir algunha palabra. A verdade é que non pensaba falar, teño que decir, porque xa o que tiña que decir xa o dixe no día que este pleno tomou razón da miña renuncia como alcalde, ¿no? Pero en fin, o sé de verdade o día, ¿no? No día no que eu abandono este salón. Evidentemente, a partir de agora volverei, si volvo, pero como espectador, como cidadán de a pé que ven a ver un acto ou a participar como público nas deliberacións deste pleno. Bueno, eu teño que decir que, como dixe no día da renuncia á alcaldía, para mí foi unha honra dirixir e colaborar neste salón ca vida dos veciños do Barco durante tanto tempo, non? Foi unha honra, foi un placer e unha gran satisfacción. Eu nunca puxen, é certo que foi moito traballo, pero é o que ten, e cada un cando, como diría eu fixen magisterio por vocación. O meu pai quería que fixera outras cousas, eu incluso fixen preuniversitario, porque, bueno, vale, daba igual, pero eu quería ser mestre, non? Toda a miña vida, desde rapá, quixen ser mestre, e fun mestre por vocación, e fun concelleiro por vocación. Nun momento determinado da miña vida, pois dixen, eu quero participar. Eu sempre fun inquieto nese sentido, eu participei en muchas historias de estudiante, de neno, no meu pobo, e despois pois aquí. Entón, eu fun político por vocación, e síntome orgulloso de haber participado na política, neste caso do meu pobo solamente, é dicir, nunca quixen sair de deixar a política municipal. A miña única etapa que estiven fora do Barco foi para ser presidente da FEGAN, pero que estaba relacionado co municipalismo, sino tampouco, nunca tive ninguna aspiración de ser, evidentemente, despois de tantos anos de ser alcalde do Barco, si en algún momento tivera pretendido ser senador ou diputado tanto en Santiago como en pues seguro que o partido lóxicamente o tendría en conta, ¿no? Pero nunca quise sair da política municipal, da política dos meus veciños, da política do meu povo. Por lo tanto, nese sentido, repito, o se remata esa etapa. Na vida nada é eterno, nin siquiera a vida, pero esta etapa, esta miña etapa de político xa durou. Xa durou, e polo tanto, hoxe con alegría, porque evidentemente, bueno, pues eu necesitaba tamén ter liberdade, ter tempo para non facer nada incluso, ¿no? Na vida esas cousas, cando chega unha idade, esas cousas tamén son importantes, ter tempo para estar cos teus, ¿no? Para facer o que nunca puideches facer, ¿no? E polo tanto, gracias por todo, seguide todos traballando polo Barco. Non esquezades nunca que a vosa obriga, o voso compromiso é o Barco. Todos pertencemos a un partido, co que tamén estamos obrigados, pero nunca os intereses do partido teñen que estar, nin deben de estar, por encima dos intereses dos nosos veciños, que son os que nos votaron para estar aquí neste lugar, neste salón. Por lo tanto, gracias, seguide traballando,
seguide consensuando as cousas, sobre todo os temas importantes, seguide chegando a acordos e seguide facendo que o barco siga mellorando. Por certo, hoxe ven unha nova, hombre, nos gustaría estar máis arriba, ¿no? Pero en un medio de comunicación publicou Facenda a lista dos concellos con máis ricos de España. Bueno, en Galicia hai 312, 11 ou 12, ahora non sei, como houve fusións, concellos e o barco ocupa o lugar 27, non está mal. Somos o terceiro concello da provincia de Ourense, pero eso non debe conformarnos, debe de impulsarnos a seguir, a que sigamos mellorando, sigamos tendo millores servizos, sigamos vivindo cada vez mellor. Moitas gracias e ata sempre. Eu estaré a disposición vosa e dos veciños deste pobo durante toda a miña vida. Gracias a todos. Bueno, pois nada, pola miña banda, gracias, Alfredo. Seguimos o sexto punto da orde do día, estamos na parte xa de control dos demais órganos da corporación, mocións dos grupos políticos, e aquí temos unha moción do BNG que hai que ratificar a súa inclusión na orde do día e a urxencia, como sempre, porque non pasou por comisión, así que entendo que estamos todos de acordo, tanto na urxencia como na inclusión na orde do día. Señora secretaria, acabase de incorporar Noli. Sí. Vale. Manuel. Sí. Sí, arderon pedras, non? E vai a pedras que arderon, as que colocaron e cuidaron con tantísimo cariño as veciñas e veciñas de San Vicente, neste caso. Pedras que si contan a historia viva dunha aldea destruída. No pleno do 4 de setembro aprobábamos unha moción de apoio á veciñanza afectada polo lume e as reivindicacións que se convocasen. Esta moción quere ir un paso máis alá, falar de medidas para evitar que se repita a catástrofe a través da prevención e xestión integral do monte. Antes de nada, cremos que é importante salientar que o dano causado polo lume é comarcal e mesmo nacional. A catástrofe medioambiental, social e económica que produciron os incendios afectounos a todos. Non se trata, por exemplo, de se no barco ardeu menos que na Rúa ou en Vilamartín. As consecuencias do lume son comarcais, xa non só porque veciñas e veciños nosos do barco teñan pertenzas noutros concellos afectados, casas en San Vicente, por poñer un exemplo, senón porque esa paisaxe cincenta e morta repercútenos a todos, é un ben común. Este agosto sufrimos o maior incendio da historia de Galiza e tamén escoitamos declaracións de responsables políticos que pasarán á historia do despropósito. O de no es un incendio que sea de lo más virulento ou gracias a Dios e a las ayudas de la Xunta de Galicia en boca de Mari Carmen González, alcaldesa de Carballeda. Igualmente, o de arderon pedras de Alfonso Rueda, presidente da Xunta de Galiza, pasarán á historia da falta de comprensión da catástrofe que sufrimos en Valdeorras. O BNG considera absolutamente neglixente a xestión dos incendios por parte da Xunta de Galiza. Neglixencia na prevención. A Xunta non executou 8,3 millóns dedicados á prevención de incendios en 2025. Hai 123 medidas que saíron dun ditame da Comisión de Estudos do Parlamento aprobado por este en 2018, das cales quedaron sen executar máis do 70%. Entre elas, a ausencia dos plans de ordenación forestal dos 19 distritos previstos en 2024. Tampouco a aprobación dunha nova lei integral de prevención e extinción. Igualmente, tampouco se crearon as 70 brigadas de vigilancia móvil para actuar con rapidez ante os novos focos. Do mesmo xeito, tamén relacionado coa prevención, en todo o 2025 non foron quen de executar a limpeza das faixas en ningunha das 157 parroquias priorizadas. Neglixencia por falta de medios durante os incendios. Dicían os veciños de San Vicente, aquí non chegou nada de axuda, nin unha motobomba, nin un hidroavión, nin tampouco un bombeiro.
Tamén a alcaldesa da Rúa sinalaba: a situación é terrible, non temos medios, un helicóptero para todo o val. Tras o lume, tampouco as axudas están á altura da catástrofe. Demasiada burocracia, prazos moi limitados. As pequenas explotacións non van cobrar as axudas, non contemplan o lucro cesante. As axudas deben incrementarse, creo, BNG, sen topes. Vese nelas, nas axudas, un enfoque asistencialista, non unha estrategia para estruturar, recuperar e apostar polo rural. Por poñer un exemplo, a queixa dos veciños e veciñas de San Vicente, en Vilamartín, cando din que non se trata só de 8 casas queimadas, senón de dúcias destruídas, tratadas moitas como segundas vivendas, cando son en realidade casas abertas para as familias que nunca puideron vivir ali a diario polos problemas de acceso á aldea. Leo, porque me parece que de xustiza ler o texto para falar dos incendios. Exposición de motivos da moción. Galiza e Valdeorras especialmente viviu no pasado mes de agosto unha das peores vagas de lumes forestais da súa historia recente. A desolación e a ferida aberta que esta catástrofe ambiental e socioeconómica deixou en gran parte do noso territorio, nomeadamente nas comarcas ourensás, son palpáveis e exixen unha reacción inmediata e contundente. En canto ás dimensións reais do desastre, o sistema europeo Copérnicos fixo unha estimación de máis de 143.000 hectáreas queimadas no mes de agosto, 145.000 en todo o ano, mentres que a Xunta deu uns datos sensiblemente inferiores, 108.411 en agosto e 110.994 en todo o ano. Esta vaga de lumes, máis que unha praga bíblica ou unha acción atribuíble solamente a mentes perturbadas, é a consecuencia directa dunha xestión absolutamente neglixente por parte do Goberno galego, tanto na prevención como na xestión da emerxencia. O modelo de loita contra o lume do Partido Popular demostrou unha vez máis o seu absoluto fracaso. A falta de planificación, de prevención e de recursos eficientes por parte da Xunta converteu a situación nunha auténtica catástrofe. A xestión foi errática, sen a coordenación necesaria, deixando a moitas brigadas e concellos traballando en circunstancias extremadamente adversas e, en moitos casos, en total desamparo. Malia o esforzo heroico das brigadas, veciñanza e persoas voluntarias a quen queremos agradecer e recoñecer públicamente o seu labor, a política forestal do PP non está á altura das necesidades dun país co 70% da súa superficie arbórea. Esta vaga de lumes deixa unha elección clara: non podemos seguir como estábamos. A raiva, o dolor, a indignación ante a catástrofe que podría terse evitado deben traducirse en acción política. A Xunta de Galicia non pode seguir respondendo con silencio, resignación ou a rutina de promesas baleiras e propaganda. O uso político partidista e carroñeiro que o Partido Popular fixo no medio dos peores incendios da nosa historia é inadmisible. Galicia merece un modelo de monte e de rural diferente, que xere riqueza, que poña en valor a nosa contorna natural e que nos protexa de forma efectiva. É por iso que o BNG defende un cambio estrutural e unha estrategia integral sobre o conxunto do territorio que teña como obxectivo evitar que un desastre dese tipo se volva a repetir. Fronte ás políticas fracasadas do pasado, Galicia precisa unha alternativa de futuro para o noso medio rural, un plan que procure a atención inmediata ás persoas afectadas, a recuperación ambiental real, un novo modelo de monte funcional, unha prevención estrutural e eficaz e a revitalización socioeconómica do rural. Polo anteriormente exposto, o Grupo Municipal do BNG do Concello do Barco de Valdeorras presenta para a súa aprobación polo Pleno da Corporación esta moción, propoñendo a adopción dos seguintes acordos. Instar a Xunta de Galiza a inmediata posta en marcha dun fondo de recuperación económica, social e ambiental xunto ao Estado para facer fronte aos danos de vaga de lumes. Este fondo deberá incluir axudas directas ata 200.000 euros para a reconstrucción de vivendas e unha achega de ata 6.000 para autónomos, pequenas e medianas empresas e a economía social, como coa mínima burocracia posible. Unxir a Xunta de Galicia a pôr en marcha un plan de emprego verde de restauración ambiental de áreas afectadas, que se centrará na restauración ecolóxica, a protección da biodiversidade e a recuperación dos solos.
Demandar a Xunta a aprobación dunha moratoria inmediata a novas plantacións de eucalipto para reconducir a política forestal cara a un modelo de monte ordenado e multifuncional que xere riqueza e que sexa máis resiliente fronte aos lumes. Instar a Xunta de Galicia a duplicar os fondos de prevención nos próximos 2 anos. Exixir o esforzo e a profesionalización dos servicios de prevención e extinción, incluindo a creación de 70 brigadas móviles de vigilancia e a adopción de medios e equipos adecuados para o ataque a grandes incendios. Tamén garantir a mellora das condicións laborais do persoal de servizo. Instar a Xunta que revise o marco competencial actual en materia de prevención e defensa contra os incendios forestais, nomeadamente en relación coa xestión das redes secundarias de faixas de biomasa, co obxecto de que sexa a Xunta quen asuma a execución subsidiaria das tarefas de limpeza nos casos de incumprimento por parte dos titulares e nas parcelas de propiedade descoñecida. Demandar, sétimo, ao Goberno galego que impulse a revitalización socioeconómica do rural, promovendo a mellora dos servicios, incrementando o financiamento dos concellos e alternativas produtivas sostibles e que fomenten a mobilización de terras para a produción sustentable de alimentos. 8. Demandar a asunción de responsabilidades políticas por parte dos máximos responsables do Goberno galego, comezando polo presidente da Xunta, Alfonso Rueda, pola súa xestión absolutamente neglixente e por converter a vaga de lumes nun auténtico catástrofe que podería terse evitado. 9. Adherirse ás movilizacións que se convoquen para exixir responsabilidades ou apoio na reconstrucción e rehabilitación das propiedades dos espazos rurais e naturais danados. Moitas gracias polo Partido Popular. Maite. Hola, boas tardes. Bueno, eu obviamente vou a debatir a moción, a intervención que fixo inicialmente antes da lectura. Ao final son opinións do BNG e respetámolas. Bueno, vou a proceder a defensa. As investigacións en marcha indican que a gran maioría destes incendios foron provocados. Unha realidade que engade dor e devastación sufrida e que pon en manifesto a necesidade de seguir reforzando por parte da Xunta de Galicia a loita contra os incendios, a persecución penal destes delitos e as campañas de concienciación cidadá. Galicia non pode tolerar que o esforzo de tantas persoas e o valor do noso patrimonio natural quede a merced dunha de acción irresponsable e criminal dunha minoría. A virulencia dos lumes favorecida polas condicións climáticas extremas e pola seca acumulada obrigou a priorizar a defensa das persoas e das vivendas. Onde a emerxencia xa está controlada, que actualmente non existen focos de lume, estánse a iniciar unha nova etapa, a etapa da recuperación. O impacto destes incendios é enorme, sabémolo. Por iso, a Xunta habilitou de maneira inmediata e urxente un paquete de axudas para que as persoas danificadas poidan solicitar compensación, sen demora. Como sabemos que dita tramitación pode resultar non resultar de todo sinxela, para iso habilitou 16 oficinas próximas ás zonas afectadas, co compromiso de resolver as solicitudes no prazo máis breve posible e incluso chegando a ampliar dito prazo de solicitude, véndose a día de hoxe afectados e indemnizados na parte que corresponde á Xunta de Galicia. A pesar de que a lei atribúe a responsabilidade da limpeza das fraixas de protección aos propietarios e subsidiariamente aos concellos, a Xunta de Galicia leva dende o ano 2018 asumindo o papel activo para facilitar esta tarefa. Non hai máis que revisar o último convenio que foi renovado este ano cunha dotación de 12 millóns de euros. 7,5 chegados polo Consellería de Medio Rural e 4,5 millóns de euros procedentes do Fondo de Cooperación Local. Ahora ben, de todo o que según vostedes a Xunta de Galicia non realizou ou ten que mellorar, que quedou máis que claro e explicado que está a realizar tanto no pleno anterior como neste, e que por suposto sempre hai que mellorar, salientan que o BNG defende un cambio estructural e unha estrategia integral sobre o conxunto do territorio. Pois gustaríame que concretar, e entendo que saben que a maioría do territorio é comunal ou minifundista e de propiedade desconocido.
Tamén falan de un novo modelo de monte, multifactorial, e a verdade é bastante ostentoso e queda moi ben de relleno nunha moción. Pois ben, se non é así, dígame, cal é o modelo que plantexan? Porque, como o propio nome indica, trátase de un modelo que emprega múltiples factores ou variables para analizar, predecir ou explicar un fenómeno. Cree que a Xunta de Galicia non está continuamente analizando iso? Ahora, gustaríame tamén tratar os punteados e falar un pouco que me expliquen sobre eles e dar o meu argumentario. Pois ben, no número 1 xa se está a facer, como ben dixen anteriormente. En canto ao punto número 3, vennos a dicir que aprobemos un modelo ordenado, máis residente fronte aos lumes. Según o BNG, cal sería? Porque se o eucalipto o desestigman ao mesmo tempo queren promover a nosa contorna local, cando a nosa contorna local predomina a alborada de frondosa e conífero, dígame, cal, según vostedes, é o máis apropiado? En canto ao número 7, de demandar o goberno galego. Oiga, tamén podemos recibir algo do goberno central para o medio rural, porque podemos decir que tanto a Xunta como a Diputación están continuamente axudicando subvencións a este concello, pero non podemos decir o mesmo do goberno que apoia o BNG en Madrid. Tamén poden pedir algo útil para a nosa terra. E en canto ao punto número 9, movilizacións, por suposto, estamos dispostos a mobilizarnos, dispostos a ir ao monte con unha fouce, con unha batideira, díganos hora, que somos os primeiros en facer ese tipo de movilizacións. Pola miña parte, quero incidir tamén que ante esta moción vámonos a abster, porque hai puntos que obviamente están moi ben e aceptaríamos, pero non podemos aprobar unha moción dando por un todo e aprobación un todo de todos esos puntos. Isto é todo. Moitas gracias. Bueno, pois nos non nos vamos a abster, nos vamos a votar en contra, pero vou a decir por qué, voulles explicar por qué, porque eu creo que deberíamos de sentarnos os tres grupos que formamos parte desta corporación e plantexar unha moción conxunta entre todos a partir dos datos e das realidades que temos, porque na súa moción hai cousas nas que estamos de acordo, bastantes delas, pero hai cousas que faltan, polo tanto, se a aprobamos, pois vai a quedar coxa xa desde un principio, vai a nacer coxa. Así que non o tomen como algo en contra en sí, sino que como algo positivo de cara a que nos sentemos a preparar unha moción na que poidamos estar todos de acordo e na que poidamos engadir aquí cousas que entendemos que faltan. Eu creo que despois de que lles conte a nosa versión, probablemente o van a entender. Bueno, antes de falar da súa moción, eu sí que quixera contestar aos argumentos que acaba de nos contar a voceira do Partido Popular. Mire, non é unha fatalidade inevitable o dos incendios ou da vaga de incendios que vivimos. Hai unhas causas estruturais e todos sabemos que veñen acumulándose desde 17 anos para atrás, polo menos, e eses 17 anos son os que leva gobernando o Partido Popular en Galicia. Non se pode atribuir tampouco a circunstancias ao azar, nin a condicións extremas, que, por certo, estas condicións extremas climáticas xa estaban anunciadas dende fai moito tempo. Todos sabemos que o que iba a pasar este ano, porque despois dunha primavera tan propicia en choivas, logo iba a vir un brao quente e, polo tanto, iba a haber unha vegetación moi grande. O sistema galego de loita contra incendios está esgotado, leva anos esgotado, e, de feito, dende o ano, creo que era no ano 2021, a Xunta de Galicia xa anunciara unha nova lei integral de incendios que o anunciou e nunca puxo en marcha, cando o Partido Popular na Xunta de Galicia ten a maioría absoluta. Por lo tanto, podía haber posto en marcha esa nova lei integral contra incendios e non o fixo. A xestión forestal, pois todos estamos vendo os resultados que está dando, é dicir, non hai xestión forestal por parte da Xunta de Galicia. A xestión, neste caso, pois que na está facendo son os propietarios dos montes e como poden, pero tamén hai que engadirlle que temos máis de 30.000 núcleos de población rural
polos que non se está facendo tampouco nada. É dicir, non teñen servicios, non teñen comunicacións, non teñen infraestructuras e son moi vulnerables ao lume porque encima cada vez teñen unha población máis embellecida, co cual toda aquela labor que antes facía a xente que vivía no núcleo, no mundo rural, agora pois non a fai porque non se traballan todas as terras que están alrededor. Os incendios, hai unha frase por aí que se dice que se apagan no verán, pero se prevén durante todo o ano. Bueno, pois eso é o que desde a Xunta de Galicia non se fixo, e me explico. Este ano, por exemplo, o Pladiga, o Plan contra Incendios, que normalmente, ou creo que por lei, así ten que ser, debe de ser aprobado en outubro do ano anterior, é dicir, agora en outubro do 2025 deberíase de aprobar o Pladiga do 2026 e o Pladiga do ano 2025 aprobouse en maio deste ano, ou puxose en marcha en maio deste ano, polo tanto, pois aí quedaron 8 e pico millóns de euros por un lado, 3 millóns de euros por outro sin executar en distintas, en rozas, en pistas, en atención ás distintas brigadas e todo eso. Polo tanto, bueno, pois eu creo que a Xunta de Galicia pois ten moito que decir. Miren, no ano 2022, cando foi o incendio que fora o máis grande daquelas de Galicia e de España naquela época, que asolou pois, toda a parte tanto de Carballeda como do Barco e que nos deixou por bastantes vestixios, sobre todo en Alixo, en Carballeda na Veiga de Cascallá, no Concello de Rubiá, etc. En daquelas, a Xunta de Galicia anunciáranos que iba a encargar un informe ou un proxecto a unha fundación que se chama Fundación Juana de Vega, que é unha fundación bastante apreciada a nivel de todo o Estado, e que nese informe ou nese proxecto pois iban a recomendar que se debería de facer ou como se debería de tratar o que ardera aquí en Valdeorras. A idea era, ou así se nos vendeu desde a Xunta de Galicia, que se poría en práctica esas recomendacións aquí en Valdeorras, pois hasta hoxe. E que ademais é que non sabemos que o informe se emitiu, ou o proxecto, ou como lle chamaran, que se emitiu e que está nas mans da Xunta de Galicia, pero nunca soubemos cales eran esas recomendacións e que era o que se propuña, e tampouco o que Valdeorras tampouco recibiu nada a conta desa promesa que se fixo naquel momento. Repito, constanos que ese informe foi entregado, así que, bueno, nós xa levamos en moitas ocasións a través de distintas vías reclamando que se nos faga chegar ese informe ou ese proxecto, pero hasta hoxe. Con respecto á súa moción, bueno, pois eu quería empezar, xa que agora vou a meterme un pouco tanto coa exposición de motivos como cos acordos que vostedes propoñen, na parte inicial onde falan vostedes do esforzo heroico das brigadas, da veciñanza e das persoas voluntarias, eu creo que non podemos deixar aí fora nin o personal de protección civil, nin os militares que aquí estuveron. Aquí tuvemos uns militares traballando, pero arreo tanto da UME como de distintas unidades do exército, de terra e de aire. Faltounos a Marina, pero de aire tamén estuveron por aquí traballando, e eu podo dicir que eu vinos traballar concretamente en San Vicente e, oiga, para quitar o sombreiro como estaba traballando aquela xente ali desescombrando as rúas de San Vicente o día seguinte. Así que vaya por diante tamén a nosa felicitación, a nosa noraboa e o agradecemento público a todos estes servicios, a Policía Local tamén, lógicamente, Protección Civil, xo dixen no pleno pasado e volvo a repetilo, houbo dous voluntarios de Protección Civil daqui do Barco que tuveron que ir hasta ao hospital. Por lo tanto, vaya por diante ese agradecemento pola nosa parte. Despois falan vostedes de que non podemos seguir como estábamos. Eu, se mo permiten, engadiríalles, non podemos nin debemos seguir como estábamos ata ahora. Os montes de Galicia non poden estar, non deben quedar de cara a un futuro nas condicións nas que están ahora mismo. E logo, con respecto aos acordos, bueno, pois agora me van a entender o porqué o noso sentido do voto, non?
Falan de vostedes de axudas de 200.000 euros. Bueno, eu creo que non sei se somos nós quen temos que marcar esas cantidades, esas cifras. Por que non 250 ou 175 ou 180? Eu creo que habrá técnicos ou habrá quen diga, bueno, pois as axudas son tanto. É certo tamén que o dixo a voceira do Partido Popular, a Xunta de Galicia puxo en marcha un abanico de medidas, sobre todo monetarias, nese apartado no apartado das medidas económicas que puxo en marcha. Eu creo que hai moitas medidas económicas, tanto por parte da Xunta de Galicia como do Goberno Central, pero hai outras medidas que sí que se reclaman, se requiren, os montes as necesitan, pero non están previstas. Por exemplo, non temos previsto, falan vostedes tamén de unha moratoria en novas plantacións de eucalipto. Eu creo que aí temos que falar tamén de como hai que plantar. Ao mellor non hai que só facer moratoria de eucalipto, ao mellor hai que facer moratoria tamén de pinos. Eu non deixo caer aquí, eu non son técnico, pero evidentemente habrá técnicos e habrá xente científica que nos poida decir, oiga, de cara a futuro, pois ao mellor hai que facer cuadrículas, e nunha cuadrícula ten que estar o pino, noutra cuadrícula terá que estar un castaño, noutra cuadrícula pois terá que haber unha herbácea para que non sei que. Alguén nos ten que decir todo isto. Por lo tanto, por eso eu creo que sería bo que nos sentemos e que a moción que plantexemos, se vostedes o entenden así, que sexa pois como, bueno, pois con máis cousas, non, que lle poidamos engadir. Despois, con respecto a instar a Xunta de Galicia a duplicar, bueno, os fondos de prevención, duplicar ou triplicar ou multiplicar por 1,5, nós tampouco somos quen de decir exactamente, oiga, duplicando os fondos de prevención vamos a resolver o problema a futuro. Eu creo que tampouco por aí van os tiros, é dicir, bueno, habrá que ver, non? Alguén terá que decir cuánto máis hai que gastar e en donde. E despois falan vostedes da creación de 70 brigadas. Realmente esas 70 brigadas eu creo que aí quizás é unha falta de aclaración, porque non é que haxa que crear 70 brigadas, é que ahora mesmo sei que hai 70 brigadas menos que había fai 4 anos. O mellor é o que habría que aclarar tamén nese punto, non é que haxa que crear 70 brigadas novas, senón polo menos recuperar as 70 que había, e se fai falta algunha máis, que por certo, máis dotadas o Servicio de Prevención e Defensa contra Incendios Forestais. Na campaña 2025 chegou con 200 prazas menos sin cubrir, delas unos 186 conductores de motobombas. Das 70 brigadas que había fai 4 anos faltaban esas 70, e despois os equipos que deberían de operar con 7 persoas que estuveron operando con 3, e incluso se incorporou a personal que con 16 horas de formación parece que foi suficiente para incorporalo, non? Así que por aí. Logo, sí que o punto número 6 nos gusta, claro, instar a Xunta de Galicia que revise o marco competencial en materia de prevención na xestión das redes secundarias de faixas de biomasa. Eu creo que aí, aparte de falar da xestión das franxas, que sí, por suposto, tamén non entendemos porque a Xunta de Galicia puxo o límite na xestión por parte da propia Xunta de Galicia nos 10.000 habitantes. Oiga, a FEGAM dixolle 50.000, se é que hasta os 50.000 non sei se non seremos nin 20 en toda Galicia, probablemente. É dicir, por que quedamos fora os de menos de 50.000 habitantes? Cuando eso axudaría a paliar moitos problemas que temos nos concellos e a reducir esa carga de traballo que temos, que xa no pleno anterior eu falei de 1.000 expedientes que estábamos tramitando, pero que aí ao lado me falaban de 3.000. Aí no Concello de Vilamartín falaba o alcalde de 3.000. Como é un concello capaz de tramitar todo eso, non? Entón, bueno, as faixas, evidentemente, esa xestión que sea por parte da Xunta de Galicia, pero hai que ampliar as faixas. Eso todos temos clarísimo que os 50 metros que hai ahora mismo non son suficientes. Por lo tanto, nese punto, pois habrá que engadir algo máis, ou nos plantexamos que se engada un pouco algo máis para completalo, non? Entón, bueno, pois eu creo que pola nosa parte, a mau tendida, cando queiran nos reunimos, nos xuntamos, os 3 grupos, e se queren vostedes falamos do tema e tratamos de chegar a algún consenso. Pola miña banda, pois nada máis. Manuel. Gracias. Con relación ao que decía a señora concelleira do Partido Popular, de si preguntaba se pensábamos que a Xunta de Galicia non analizaba a situación dos lumes,
Pois claro, decimos que non. Mire, o Partido Popular veta a investigar a vaga de lumes de incendios que arrasou máis de 100.000 hectáreas no Parlamento, non? Era unha comisión de investigación que impulsaba o BNG, que apoiaba o Partido Socialista, Democracia Ourensana, e a Xunta pois negouse a que se celebrase esa comisión, o sea, non tiña gana de falar dos lumes. Igualmente, pois volvemos a reiterar o de sempre que dicía tamén o señor alcalde, que botarlle culpa dos lumes a un tolo que incendiario ou a unha traxedia bíblica, pois que non son ganas de non enfrontarse á situación, non son ganas de enfrontarse directamente á situación. Con relación ao que decía o señor alcalde, pois a mí ocurreseme que por moito a traxedia que sufriu Valdeorras, por moito que non la conten, eu creo que sen visitar San Vicente, e aquí sí que botaría man do que dixen ao principio do carácter comarcal, non? Sen visitar San Vicente, eu creo que non se comprende exactamente a traxedia que sufriu Valdeorras. Visitar San Vicente cambia un pouco a perspectiva, non? Que é a sensación de que eso non pode volver a repetirse. Por eso que se o Partido Socialista agora votan en contra, pero propón unha moción conxunta, pois xa damos por boa a nosa moción no sentido de que propicia que se reflexione, que se siga reflexionando sobre o lume, porque senón o perigo que pode pasar é que pase o tempo, vai a pasar o tempo, aparecen outros problemas e que vaya quedando no esquecemento pois o que pasou en Valdeorras. De verdade, o que pasou en Valdeorras é realmente tráxico, é algo. Visitar San Vicente, o Concello de Vilamartín ou da Rúa ou de Ruián, pero bueno, chega con visitar San Vicente para non permanecer inalterables ante 100 e pico de casas que están ardidas. Aquilo é como un paisaxe dunha guerra. Entón, eso non pode volver a repetirse. Negarse a asumir responsabilidades ou buscar culpables de que haxa unha persoa, aí ten que haber máis culpables que eso, ten que haber máis causas que esos. Por eso creemos que a Xunta é a máxima responsable deso, e co Partido Socialista, pois sí, estamos de acordo en xuntarnos para unha moción conxunta e reflexionar sobre o que pasou en Valdeorras, que realmente é moi grave. Eu case tamén dubido, dicía que no barco igual non se comprende o que pasou en San Vicente ou en Vilamartín, e igual no resto de Galicia tampouco se comprende o que pasou en Valdeorras, non? Por eso, xuntarnos para debater e para facer unha moción conxunta, pois parecenos ben, non? Vale. Sí, Partido Popular, Maite. Vale, conforme o que dixo o concelleiro, alcalde, non hai xestión por parte da Xunta, e por parte do Concello, que xestión hai? Gustaríame que nos explicase un pouco, porque ao final estamos aquí nun pleno no Concello do Barco, moi ben esta moción, porque nos interesa, obviamente, pertenecemos a Galicia e a súa xestión, pero gustaríanos tamén profundizar cal é a do Concello. Por parte do BNG, co que me refería era que, independientemente das reunións que se podan ter cos demais partidos, o Partido Popular está continuamente a traballar independientemente de se reúna acerca dos lumes e demais. Pero algo que non me contestou é que é o que plantexan, o sea, se non lle sirve nada, se falan, bueno, non é que non lle sirva de nada, sino non están de acordo co que hai actual, que obviamente hai que modificalo, melloralo, para que non volva a pasar, pero díganme, que propoñen, porque está moi ben pois cuestionar, replicar, pero tamén alternativas, propostas concretas, díganme que é o que se plantexa. E en cuanto a quitarlle importancia a que os lumes son intencionados, aquí debería saber que na provincia de Ourense o 70% dos incendios son intencionados. Obviamente pode haber máis factores, pero
creo que este 70% é bastante importante, non o estamos inventando, entonces tamén gustaríame deixar eso claro. Por outra parte, por suposto, estamos abertos a reunirnos e a facer unha moción conxunta dos tres partidos. Isto é todo. Bueno, pois nada, decía o voceiro do BNG que no barco a mellor non se comprende o que pasou en San Vicente. Eu creo que o comprendemos e o comprendemos moi ben, porque temos fresco do 2022. O que pasou en San Vicente agora foi multiplicado polo que pasou en Alixo ou polo que pasou na Veiga de Cascallá. Polo tanto, eu creo que sí, que no barco que sí que se comprende. E con respecto á xestión que me plantea, o que fixo o Concello do Barco na xestión do día do incendio ou previo ao incendio nos anos anteriores. Voulle contestar as dúas. Previo, en anos anteriores, o Concello do Barco leva moitos anos traballando no tema de prevención, dotando a todos os pueblos de bocas de riego, tendo en condiciones todos os depósitos de veciñais que abastecen, tendo todas as bocas de riego, por certo, en funcionamento. Eu creo que o 99,9% de todas as que levamos comprobado, está aí o concelleiro de obras, estaban funcionando. De todas as que comprobamos, que foron un montón delas, había unha que estaba algo oxidada e que non conseguimos abrir. Dotando de armarios con mangueras, preparando camiños, moitos camiños. A ver, se vostede visita un pouco, eu convidaría a que visite un pouquiño, que visite os povos, pero non só os da zona da súa zona, que os visite todos, os 20 e tantos que temos, que os visite todos e verá que a preparación está. Nos, dende logo, contra o que non é obriga do Concello, pouco podremos facer. Entonces, bueno, e dispois a nivel administrativo, bueno, ali está o arquitecto que sabe todo o traballo inxente que hai no servicio de urbanismo, o traballo inxente que hai de xestión de expedientes e pelearse todos os días con cantidade de veciños e veciñas que non proceden á limpieza das súas fincas. Moitos sí que o fan, e dispois, claro, outros que veñen a decir que o veciño non ten limpio, e todos eses traballos administrativos tamén. Polo tanto, eu creo que tanto para a parte administrativa como pola parte práctica o Concello está facendo todo o que pode. E logo, evidentemente, durante os días que durou o incendio, todo o personal disponible do Concello aí estuvo ao pé do cañón, pois traballando. O personal do Concello, estes concelleiros estuvemos todos a pé tamén de lume, nunca mellor dito, uns no monte e outros pois atendendo a veciños abaixo co tema de entrega de víveres, de auga, etcétera, etcétera. Polo tanto, eu creo que máis por parte do Concello non se nos pode pedir. Sí que lle podemos pedir a quen é responsable de todo isto, que é a Xunta de Galicia, pois que polo menos que nos planifique a futuro. Agora o que pasou xa pasou, e habrá que tamén facer acto de contrición, como nos decían antiguamente de pequenos, e ver que é o que fallou, que hai moitas cousas que fallaron. Polo tanto, a partir de aí sacar unhas conclusións e de cara a futuro pois tomar medidas, porque senón o 15% da provincia de Ourense, que é o que ardeu este ano, 15% da provincia, que é moitísimo, moitísimo, pois no futuro ao mellor temos aquí un Almería ou temos aquí unha provincia do sur que está árida en pouco tempo. Bueno, pois eu creo que está suficientemente debatida a moción, así que pasamos a votar. Votos a favor, 3 votos a favor, votos abstencións, 4 abstencións, votos en contra, 10 votos en contra. Bueno, pois queda rexeitada a moción. Seguimos, o seguinte punto da orde do día é dación de contas dos decretos da alcaldía, logo temos dación de contas en especial de decretos que se resolven discrepancias e dación de contas das xuntas de goberno local. E por último, rogos e preguntas. Empezamos, BNG, Noa. Moi boa tarde a todas e todos. No pasado pleno do mes de setembro, o meu compañeiro Manolo Agra, precisamente en rogos e preguntas, interpelaba o señor alcalde en relación ao seu posicionamento no tocante a participación dun equipo israelí na volta ciclista que pasaría pola nosa vila, especialmente tras ser aprobada unha moción por este pleno, por certo, instancias do actual alcalde de apoio ao
pobo palestino e condena do xenocidio por parte de Israel. Ante esa interpelación, vostede respostou que coñecemos sobradamente e coñecíamos sobradamente o seu posicionamento público a este respeito. E por iso que este grupo municipal causounos sorpresa ver a súa participación nos actos oficiais previstos pola volta. Xa sei que vostede me vai a contestar que estaba ali en calidade de alcalde e non de cidadán de a pé, pero precisamente a obriga dun alcalde é ser coherente e garantir os acordos e mocións que saen deste pleno. E deixeme dicirlle que vostede non actuou acorde nese día co que aquí se decidiu e aquí se votou. Hai varios cargos políticos ao longo da xeografía estatal que decidiron non participar destes actos, en concreto, pois, alcaldes desta comarca, do seu propio partido, decidiron non apoiar e participar. Bueno, xa para rematar, dous breves apuntamentos, que en Italia veñen de vetar a participación do equipo Israel no Giro. Penso que entón sí que era posible, era factible. Os italianos penso que non son máis listos que nós, pero sí máis resolutivos e coherentes, non? Dispois, xa por último, non podo deixar de nomear o rexeitamento, o tema da flotilla, os ataques sufridos e represión á axuda humanitaria que se está intentando achegar ante o xenocidio brutal, por certo, xa recoñecido polas Nacións Humanas como xenocidio. Moitas gracias. Máis intervencións? Eu teño outro rogo de preguntas, Xavi, se non estamos a rogo de preguntas. Sí. Pensei que rematara. Cando nos orzamentos que se teñen traído este pleno, a verdade é que hai un remanente positivo. Por eso extrañame que o Concello do Barco pois non teña cartos para gastar en sellos. E digo isto porque me sorprendeu moitísimo que presentei por un tema laboral un recurso de reposición administrativo e a que a notificación, en vez de chegar por carta certificada, fora comunicada personalmente e traída pola policía local. Os recursos de reposición non, é que non. A verdade é que... É que podo alucir, e digo, pareceume, valga a redundancia, digo, que gasto de recursos facer vir a policía local, que terá outras cousas máis importantes que facer, a traer unha notificación cando se pode enviar por carta certificada. Eu aí, como entenderá como alcalde, son descoñecedor de cal é o procedimento administrativo, seguro que o sabe vostede mellor, que seguro que por eso planto a señora secretaria o mellor non lo podría aclarar. Pero aínda que a persoa teña habilitada a sede electrónica. Claro. Que a mí é o que me sorprendeu, e que me parece... A ver, en todo caso, temos un policía notificador e tamén o que se busca moitas veces é a agilidade. Pero que me dá hasta pena, pobres. Digo, terán cousas máis importantes que ir notificando recursos de reposición que son, aparte, por chorradas. Bueno, máis cuestións. Bueno, boas tardes. Seguimos recibindo algunhas queixas polas bombas, máis que nada polo volumen nas festas. Sí que é verdade que o domingo ás 8 da mañá do madrugón sonou moi potente. Eu vivo no centro e sonou moi potente. Entón, claro, descoñezo un pouco como é o tema, non sei se igual se pode cargar con menos pólvora ou non sei que opcións temos aí, a verdade. Bueno, a verdade é que eu tampouco, pero vamos, se é unha bomba que hai dúas, unha que anuncia a salida e a outra que anuncia a chegada do primeiro nadador. Hai dúas bombas. Hombre, a ver, en festas... Sí, recoñezo que falando ca xente, moita xente a favor, hai outra xente en contra. Pero a ver, estaba todo anunciado este ano, como ano pasado xa se anunciaron os momentos nos que iba a haber algún tipo de tirada de fogos, de bombas, etcétera, para que a xente estuvera previda. Bueno, hai moita división nese tema, Bueno, habrá, pero en fin, eu non sei cuánta división habrá, pero eu creo que a maior parte da xente, pois, que entende que un día de festa, pois que haxa fogos ou que haxa algunha bomba, pois é unha maneira que temos de celebralo, pero non só aquí, eu creo que é alrededor do mundo, porque hai por todo o mundo
No, bueno, é unha cousa moi de España, bueno, eso. Imagínome que entonces cualquera deses que aquí está algo o que se siente molesto, si vai a Valencia ali pobre, non? Bueno, máis cuestións, Antonio. Sí. Bueno, yo veo que el madrugón es para madrugar, entonces aunque haya una bomba potente ese día, no es para rasgarse las vestiduras. Me comentaron que ya llevan 4 o 5 años pidiendo a ver si se puede limpiar este tramo de río que hay entre la estación y donde desemboca aquí el Cigüeño, el arroyo Forcadela. No sé si es competencia del Concello, si Confederación, pero... Mire, eu estuve onte visitando, onte que estaban aí coa manga, estaban facendo obras dentro deste proxecto que temos de saneamento integral que está cofinanciado coa Confederación Hidrográfica e co Concello, e onte que estaban ali acerqueime a ver que é o que estaban facendo, entonces baixei pola escada abaixo, estuve ali cos operarios e a verdade é que hai unha zona aí que está bastante, non só limpieza de desbroces, e que tamén hai arrastres importantes aí. Entonces, bueno, non empezaron xa a limpialo, porque sí que hai unha zona que está, a verdade é que é a zona que hai do edificio detrás do pabellón vello hacia arriba, porque metínme por el hasta, cheguei hasta a Plaza do Príncipe por debaixo, porque iba a mirar aquel problemilla que nos comentaran, eu non sei se fora Tamayo, ou esas grietas que hai na Plaza do Príncipe e tal, non puiden pasar, houve un momento que xa non puiden pasar porque había auga e non levaba calzado adecuado, pero, bueno, non vin nada extraño, pero que é todo o que é o túnel soterrado do propio do regato de Forcadela está limpio. A única zona que hai con bastantes arrastres é do pabellón hacia arriba. Entón, bueno, se o van a limpar ben, e se non tenemos que habilitar unha maneira de retirar eses arrastres, porque sí que cegan bastante, hai un paso que hai detrás desas casas bellas que están aí na zona detrás da mueblería do Victoria. Máis cuestións? Sí, hola, buenas tardes. Mira, yo quería decirle, hay un espejo en la calle Arrampas, el que está donde el cruce de que pasa el tren, que le han dibujado grafiteado un signo de estos tipo nazi y tal. No se ve nada cuando se va por allí, vale. Que lo limpien o que cambien el cristal porque no se ve nada. Y otra pregunta que le tengo, o ruego, es no demorar la limpieza de las alcantarillas, que ya veo que están ahora. Por eso, porque si llegan las lluvias torrenciales, después nos pasa lo que nos pasa. Bueno, non só de alcantarillas, si se deron conta vostedes, pues levamos 3 semanas polo menos cun plan de choque de limpeza integral, porque levamos 4 meses sin unha gota de auga, nunca hai unha gota de auga. Entón estáse facendo unha limpeza integral, estáse baldeando, está unha máquina tipo de capadora que está limpiando sobre todo estas zonas máis complicadas onde hai incrustacións máis importantes, e o tema das alcantarillas están empezando tamén, e a ver, se nos caíra unha chuviña un pouco máis tal, pues seguro que eso nos axudaba bastante, non? Mais Maite. Vale, bueno, vou aproveitar conforme o que dixo antes, gustaríame saber, faloume un pouco que está facendo o Concello despois, o sea, que fixo o Concello polos lumes. Gustaríame saber que plan teñen agora, unha vez que pasaron, que xa non se actuou, como se vai a actuar a partir de agora. Eso, bueno, eso, contésteme eso. Bueno, na parte que nos toca nos saber, hai unha parte moi importante que non é nosa, que nós non temos esas competencias. Entón, é da Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia terá que decirnos que é o que pretende facer en todo o rural, que é o que pretende facer nos bosques, nos montes, e que é o que pretende a futuro. E logo hai tamén que os veciños, que eu non sei se o vai facer a Xunta de Galicia ou non, nos temos previsto organizar algo de formación. Os veciños teñen que estar formados, teñen que saber que facer, teñen que saber como e cando facer o que poden facer como voluntarios.
temos un plan de revisión de todas as bocas de riego. Eu creo que de revisión non digo das que hai que están funcionando, sino de comprobar se son suficientes. E se non son suficientes, pois poremos máis bocas de riego donde fagan falta. As mangueras, vimos que afloraron moitas mangueras que estaban agochadas, que non existían oficialmente, pero que sí estaban. Eso sí que tamén se comprobou, pero se fan falta máis mangueras se van a comprar. Estamos cun plan de camiños e de protección perimetral xa, concretamente en Cesures, e vostede sábeo, plantearon os veciños, viñeronme a plantear a posibilidade deles mesmos preparar unha especie de cortalumes perimetral. Eu xa lle dixen que nos a maquinaria que faga falta que a poremos a disposición. Na zona de Xagoaza xa estuvo o concelleiro ancheando camiños e preparando zonas que van a servir de cortalumes, e nos demais povos faremos o mismo, é dicir, onde haxa necesidade de, en Fervenza estáse actuando tamén, fixose un camiño que agora dá acceso á parte alta do pueblo que antes non tiña acceso, desde Meiral, desde o Meiral entrase perfectamente agora a parte alta de Fervenza, etc. Entón, bueno, pois, nós desde logo a parte que lle toque ao Concello, esa parte asumiremosla e desde logo a levaremos a cabo, pero claro, a parte que non nos toca a nós, pois habrá que preguntarlle tamén á Xunta de Galicia. Esta pregunta tamén sería bo trasladarlle ao Parlamento. Algúnha cuestión máis? Sí. Vale, a ver, fai anos fixéronse unhas rutas polos diferentes povos, bueno, que incluía ruta colesterol, ruta do azúcar. Esas rutas por quen foron promovidas? Polo propio ayuntamiento ou viñeron como axuda, subvención de algunha outra administración? Digo, por si se podería plantexar desde o barco pois impulsar rutas, porque creo que este noso municipio pois ten lugares moi bons, lugares pois inhóspitos que xente do barco nin coñece. Entonces, por promover, porque creo que ahora mismo aquí tampouco é que haya, tamén promovería un pouco o turismo, ahora está a xente moi interesada en camiñar, facer rutas, sería interesante. Entonces a miña pregunta un pouco esa, si desde o Concello se podría facer algo, ou aproveitando que se fixo fai anos, a quen lle compete ese tipo de... Mire, contesto, eu estou totalmente de acordo co seu plantexamento, e nós levamos moitos anos falando desto e poñendo en marcha xa cousas. A nós, independente das rutas que se poidan facer, diríamos, a nivel interno do propio Concello, nos gustaría que as rutas, ou polo menos unha parte delas, estuveran homologadas. As rutas homologadas teñen uns condicionantes moi estrictos. Entre eles teñen un máximo de, non sei recordar, creo que era un 10% da súa longitude total que pode ir por asfalto ou por cemento. E logo tes que ter autorización do 100% dos, se non vai por espacios públicos, por pistas ou por camiños públicos, tes que ter autorización expresa por escrito dos propietarios. Temos unha ruta que está aí pendiente de acabar de homologar, porque o propietario pois non acaba de... Eu espero que próximamente que consigamos que nos firme, que é a ruta que sale do Castro, vai por Reporicelo, vai por arriba por Forcadela, vai a Xagoaza e logo baixa outra vez ao Castro. Bueno, aí hai unha zona que temos pendiente. Esa temos xa, o proxecto xa está redactado, incluso estuvo orzamentada, pero nos faltaba a autorización. Sí que vamos a poñer en marcha máis rutas. Evidentemente, se están homologadas e poden aparecer a nivel nacional en todos os por donde estén en aplicacións, en páginas web, etc. Pois se non están homologadas, aparecerán na nosa página web, pero non terán esa repercusión que queremos para o turismo. Entón, o ideal é que estén homologadas. Esta mesma ruta, a nosa idea é despois podela ampliar arriba hacia, é dicir, enganchar nesa ruta pois outra que nos leve ás Marías, ás Penas Marías, que nos leve ao Turrieiro, ao Piornal, etc. E, lógicamente, por este outro lado, pois o mismo, pero están eses hándicaps de que temos un problema grave, que é que moitas das pistas, camiños, etc., témolos acimentados e témolos asfaltados. Polo tanto, o 10% hai que facer números para que salgan, pero sí que é certo que as rutas, e que temos, ademais, temos un territorio
que o temos que vender, certo. Máis preguntas? Noli? Simplemente un rogo, fixeno no pasado pleno e reitero outra vez a raíz da moción que presentou o BNG. Creo que a máxima urxencia, alcalde, temos que facer esa comisión, chámese como se queira, porque a culpa do que pasou aquí non é só da Xunta de Galicia, nin do Goberno Central, tamén é nosa, das comunidades de montes, todos temos culpa do que pasou. E vai a volver a pasar, en breve, non van a pasar 3 anos como pasou desta vez, máis pronto que tarde vai a volver a pasar. Entonces, o que se está empezando a facer de circunvalar os pueblos, temos que facelo xa, e na primavera volver a facelo, porque para a primavera van a volver a estar tapados. Entonces, é simplemente ese rogo. Alcalde, toma o bastón. Sí, por suposto. E vamos a dar para adiante. Próximamente convocarémolos a ter unha reunión e plantexamos unha folla de ruta. Efectivamente. As ideas encima da mesa. Perfecto. Nada máis. Algúnha cuestión máis? Pois logo levantamos a sesión.